Rubik. Cando queiras. Bos días, somos Daniela e Vanessa e vamos a facerlle unha entrevista con motivo de celebración do Día da Muller. Para comenzar, podería dicirnos cal é a súa profesión? Son conserveira. En que consiste o seu traballo? Pois o meu traballo consiste en enlatar pescado nas latas. Moitos tipos de pescado. O atún, a xouga, a sardinha, a tamburiña, o pulpo, etcétera, etcétera. Alguna máis ainda. O berberecho da nosa ría. Como decidiu adicarse a isto? Tivo influencia a súa familia? Perdón? Si tivo influencia a súa familia? Non. Non, vamos a ver. Eu non tuve moito en que elegir. Non podía estudiar porque, claro, non había diñeiro para estudiar, entonces pois tiña que traballar, era o meu cometido xa, eso xa te vas dando conta a ti. Pero nunca tuveches o sonho de facer unha carreira ou outra cousa? Pois non. Non, porque sabía que non se podía. Entón, pois nada, xa o meu como non me... Sabía que non me podía dedicar a outra cousa, que facían falta os cartos na casa. Pois xa decidí, miña irmã, teño unha irmã, dous irmáns maiores que min, pois, cando saliron da escola, pois, dedicáronse tamén a... Que me matamos. Perdón. O móvil. O móvil. Ese móvil, pois, de quen é? Pensei que se matamos. Perdón. Nada, tranquilo. Vale, perdón, cousas de cine. Cousas do directo. Do directo. Vale, gracias, perdón. A ver, unha cousa. Aunque está en moitas cámaras e moita cousa así artificial, tens que ter unha conversación con ela como se fora natural. Vos tedes unhas preguntas, pero tens que falar se hai algo do que di que vos chama a atención, tens que ter a cabeza encendida, tens que preguntarlle. Non só que é escrito, que sone como máis... Natural. Sí, non sei como se fai, pero... Ti vas moi ben. Bueno. Ti, sí, estás contando a túa historia. Claro. Claro, que si están fríos. Desde onde retomamos? Desde onde retomamos? Desde a penúltima pregunta, antes de que me matarei, que si non se vai a la cabeza. Si se apaga... Mira, se se apaga esta luz roja, onde metes que me quero dar, e aquí, non? Que non se desenfoque. Vamos allá. Como decidiu dedicarse a iso? Tivo influencias da súa familia? Non. Para nada. Eu xa vi o que pasaba na casa, que facían falta os cartos, e teño dous irmáns maiores que min, que tamén, pois, unha construción, traballaba, outra tamén se dedicaba á conserva, como a min. E nada, pois, sabía que o que había era o salir da escola, pois, buscarse un traballo. E nunca te planteaches facer as dúas cousas? Para nada, non. Xa, ni moi imaginei sequera. Sabía que na casinha facían falta os cartos para sobrevivir. Eu fun, eu e máis meus irmáns, fomos de moitísima axuda para a casa, meus pais. Miña nai non, pero meu pai era enfermo. Tiña diabetes. Agora xa morreu fai moitos anos. Entonces, el só se podía dedicar ao traballo das leiras. Non podía traballar fora porque tiña que pincharse tres veces ao día. Entonces era naqueles anos era moi difícil andar que insulina, entendes?
hoxe en día é un pouco máis doado. Casi, a diabetes casi, bueno, é unha enfermedade. Sí, que se pode levar. Exactamente, que podes traballar, pero naqueles anos non se podía. E entonces ele decidiu quedarse na casa, que era o que podía facer, traballar nas leiras, miña nai tamén, e nos, pois salir da escuela, e xudar economicamente no que se podía. E, sí. Se un quer prepararse para realizar ese traballo, cal sería a forma? Pois penso que ningún, Isto chega a salir, entrega o currículum, se che aceptan, pois ben, e entrar ali, xa nos vamos poñendo a formando a xente que entra. Pero en que se fijan para que che podan aceptar? Pois, non sei, ao mellor pedinche experiencia. Pero claro, a primeira vez que empezas a traballar, experiencia na vas a ter. Pois non sei, en que se basa. Non che sei moi ben responder, claro. E cantos anos se leva dedicando a iso? Eu 42 anos. Levo 42. Son moitos anos. Gústalle moito o seu traballo? Sí. Gústame, sí. E sentes realizada en el? Bueno. Hai cousas que boto de menos, pero... Bueno. Como por exemplo? Adáptome. Que eu, por exemplo, cando teño unha filla, eu non me puden... non puden estar con ela todo o tempo que quixen porque traballaba. Eso é o que máis boto de menos. Pero agora podes recuperar ese tempo? Agora sí. Entre as persoas que desenvolven o seu traballo, predominan os homens ou as mulleres? As mulleres. E por que a que se debe iso? Sempre, a conserveira sempre foi... Foi máis de mulleres. Agora non, agora hai homens tamén. O que pasa é que sigue predominando moito máis a muller. Pero non cree que deve haber un motivo? Pois o motivo, se o hai, é porque o que sigue sendo de sempre. Non sei se as mulleres nos axeitamos máis para ese traballo. Pero por que? Un home podería desempeñar a mesma función? Sí, é de feito faino, Pero bueno, non sei, foi traballo máis de muller hasta agora. Agora empezo o home a... E por que cree entón que agora empezo o home? Pois non sei. Non che sei responder. Alguna vez notou alguna discriminación por ser muller ou por ser home no traballo? Non. Os homes fan exactamente o mesmo traballo que nós, e nós o que fan os homes tamén. O seu traballo supón unha fonte fundamental de ingresos ou no teu fogar é un simple complementario? É un complementario. Traballo o meu marido tamén. Pero ainda así, poderíase considerar que vives deso? Bueno, sí, vivo deso, pero... Vivo deso, claro que sí, pero o meu marido tamén traballa, traballamos os dous, neste caso. Entón é unha economía conxunta? Sí. Sí. E que é o que máis te gusta do traballo? Que é o que máis me gusta? Pois... Pois que me gusta o traballo que fago. Parece-me que o fago ben e gusta-me facelo. Pero ti antes dixeches que te viras obrigada a traballar niso. Sí. Pero iso non significa que realmente te guste. No, pero, bueno, co tempo, pois...
Se tivera que decir que cosa era máis dura que realiza, cal sería? O levantarme pola mañá e o chegar tarde, ou botar 10 horas fora da casa. Traballas 10 horas? Non, eu traballo 8 horas, pero unha para ir e outra para vir son 10 horas que non estou dentro da miña casa, entonces eso para min é o máis duro. O día 8 de marzo celebramos o Día da Muller Traballadora. Se ben é motivo de celebración e incorporación da muller ao mundo do traballo, tamén é un día de moitas reivindicacións, porque a día de hoxe segue habendo moitas discriminacións entre o home e a muller. Ti que consello lle darías aos mozos e mozas da nova xeración para poder mellorar isto? Que consellos? Por nada, que eu penso que eles deben de facer un esforzo por adaptarse. É por buscar a igualdade. É por buscar a, exactamente, por buscar a igualdade. Penso que melloramos moitísimo, non? Porque tamén estábamos moi mal. Pero, bueno, que teñen que facer un esforzo un pouquinho máis grande para... Creo que nos queda moito. Bueno, un pouquinho ainda, sí. Eu creo que un pouquinho ainda queda. Podías contarnos un pouco en que consiste o teu traballo diario, que o que faz? Pois o meu traballo... como te explicaría? Vamos a ver, a nós chéganos os lomos do atún, chéganos de outra fábrica, limpios. Nós repelámolos, despois envasámolos en botes de vidrio, e iso é no que consiste o meu traballo. E a parte máis dura, cal dirías que é cada día, a parte de levantarte? Bueno, que, claro, ao levar tantos anos traballando, teño as muñecas moi fastidiadas. Que sei, 8 horas co cuchillo na man a cortar os filetes, a repelar, para que, claro, vai limpiño, que non leve nada. Claro, eso noto moito nas mans. Nas articulacións. Sí, sí. E houve alguna vez así algún accidente na fábrica por tantas horas de traballo? Alguna cousa así que recordes? Tiveches alguna vez algún problema? No, grave no. Home, sempre hai algún cortiño así, pero no. Eu tuve unha suerte que non tuve ningún. E coas compañeiras de traballo, que tal? Supoño que tantos anos xuntas, xa sodes como irmán. Moi ben. Non sei se... Bueno, foi o que se me ocurriu, perdón. Alguna... Elena, a que edad salía da escola cando ti estudiaches? A EGB ou bachillerato? Que estudiaches ti xa? A EGB. EGB. A que anos se salía da escola? Aos 14. Aos 14. O sea, que ti levas traballando... Desde os 14? Desde os 14. Desde os 15, vale. Desde os 15. Pero bueno, miña irmán non acabou, a EGB. Uh-huh. E meu irmán tampouco. Os maiores xa non acabaron a EGB. Tuveron que despois quitar o graduado. Traballando. Sí, despois de maiores. Por adultos, como se fala? De adultos, sí. E para ir de Noia ata Ribeira, que vas no teu coche todos os días? Non. A nós viñanos buscar un microbús hai moitísimos anos. Collíanos un microbús e levábanos. Logo despois o microbús, despois de 20 anos ou así, pois quitaron-o, xa estaba moi vello. Entón, eu agora vou hasta Puente Veloso e ali pasa outro autobús e vou nel hasta a Puebla. Ah, por... Sí, deixa ali en Puente Veloso, deixo
pouco o teu coche. Deixo-me, sempre for um pouco de, de gasolina, é mais, vou mais tranquila no autobus. Só porque o coche não vai solo, não? Claro, vai pelas manhãs, custa muito. Que turno de trabalho vai, Helena, na fábrica? Porque trabalhas a turnos, e os trabalhos a turnos são muito duros, que eu creio que ti... Sim. O que custa mais, não? Sim. Há muitíssimos trabalhos a turnos, pensamos solamente a vezes nas enfermeiras, ou nos médicos, ou nos policías, pero há muitíssimos trabalhos a turnos. E no teu trabalho, que turnos é? Pois hai de sete da mañan a tres da tarde, de tres da tarde a once da noite, e cando temos moito apuro, pois hai de once a sete. De once da noite a sete da mañan. E vas rotando? Os turnos?